Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos un día máis ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda, tamén se queren por internet en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Falaremosles hoxe, venres día 11 do mes de xullo, de festas esta fin de semana. O domingo en concreto hai festa en Asilva, o San Cristovo e tamén o ramo en Encrobas. Falaremos deso como as actividades culturais e deportivas. Este mes é o prazo para poder anotarse. O luns que ven, este luns que ven, hai recollida de plástico agrícola. Recordaremos como foi na xornada de Antonte a firma do convenio ca central térmica reversible para o lago das Encrobas. Recordaremos tamén que o céspede artificial do Roxo vai a renovarse por outro de nova xeración nos próximos meses. Falaremos da renovación do DNI que se pode facer en Cerceda a finais do mes, do programa Bos Días Cole, hoxe é o último día para poder anotarse. Tamén lembraremos que hoxe se presenta o libro de Ramón Vilar, do cercedense de Rodís, un novo libro que se publica hoxe en Carballo. De eso falaremos, como de doazón de sangue, que se pode dar sangue o vindeiro luns en Cerceda, das viaxes do Inserso, do programa de benestar en balnearios, da ITV de Maquinaria Agrícola e nos deportes recordaremos o que foi o fin de semana en Salvamento o Clube de Natación Cerceda nun campeonato de España. E por último, en canto tempo, seguimos con tempo inestable. Comezamos a crónica falándolles de festas. Esta fin de semana, o domingo en concreto, hai festas na Silva. E o San Cristovo. San Cristovo na Silva este domingo día 13, donde a Comisión de Festas do Espírito Santo organizou o seguinte cartel. Haberá primeiro unha misa solemne ás 12 do mediodía na honra ao San Cristovo, que é o patrón dos conductores. Despois, o remate da misa, que ás 12, lembren, haberá unha procesión polas rúas da vila cos vehículos engalanados para a ocasión. Haberá premios para o mellor camión, engalanado, mellor ciclomotor, tractor, turismo ou furgoneta. Tamén haberá sesión vermú con Mar da Vila e un gran xantar no campo da feira das nenas da Silva. Un gran xantar que haberá ali baixo carpa. Recordar que pola noite tamén haberá gran verbena con Mar da Vila. Todo elo este domingo, San Cristovo na Silva, domingo 13 de xullo. E tamén o domingo hai pulpada en Encrobas con motivo do ramo da Virxen do Carmen. A Comisión de Festas de Encrobas organiza unha pulpada para este domingo ás 2:30 da tarde en Pontoxo, tamén baixo carpa. Unha Comisión de Festas que despois de ese gran xantar tamén organiza unha sesión musical de tarde co dúo Craxi. Eso será tamén o domingo. Estas son as festas que temos para esta fin de semana. Logo, a semana que ven, seguiremos a falarlles de máis festas espalladas por toda a xeografía cercedense. Cambiamos de tema. Agora imos a falarlles de as actividades culturais e deportivas que o Concello de Cerceda organiza. En este caso, ten de prazo agora para anotarse ao longo de todo este mes de xullo. Son actividades que comenzarán aproximadamente no mes de outubro, setembro-outubro, e que rematarán no mes de maio do ano que ven. Poden inscribirse en actividades como baloncesto, en actividades como judo, como ximnasia rítmica, como patinaxe artístico, tamén como pequebaile. Hai manualidades tamén, tanto en Cerceda como na Silva. Poden anotarse en actividades como inglés, como cociña infantil, como pádel infantil na escola de fútbol, ou poden para os adultos pilates en Cerceda e na Silva, yoga, costura na Silva ou zumba en Cerceda. Tamén hai actividades de informática para adultos de iniciación e tamén para nenos e nenas, a que tamén se poden anotar. Poden facelo de xeito presencial, achegándose á Casa do Concello polas mañáns no rexistro na planta baixa de 9 a 2, ou se queren poden anotarse na sede electrónica, na páxina web municipal www.cerceda.org a calquera hora do día.
Tamén este próximo luns, día 14, haberá unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras que queran e solicitaran no Concello de Cerceda. É un servicio gratuito que pon en marcha o Concello de Cerceda cada X tempo, mellor dito, de xeito periódico ao longo do ano. O procedimento para solicitar esta recollida é a de chamar por teléfono o 881046776, que é o teléfono de Medio Ambiente, ou, se queren, tamén poden achegarse presencialmente á terceira planta da Casa do Concello. Aí deben de decir o lugar e a cantidade de plástico a recoller. O luns será o día en que se faga a próxima recollida. Esta semana, en concreto este pasado mércores, tivo lugar a firma do convenio pola central hidráulica reversible no lago das Encrobas. O alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, e o representante de Coventina Renovables, Jesús Berzosa, firmaron antonte un convenio vinculado á futura central hidroeléctrica de bombeo reversible no lago das Encrobas. A empresa, ademais de aportar 50.000 euros ás arcas municipais, se compromete a sufragar todos os costes dun novo sistema de abastecemento na zona do Xalo, que xa tiña escasez nos últimos anos e que estará cercana, evidentemente, á balsa que se fará na futura central. Dende o Concello destacan que este proxecto vai a convertir a Cerceda nun referente galego en transición xusta pola súa potencia de 440 megavatios, o seu caudal de 135 metros cúbicos por segundo e a inversión que chegará ata os 449 millóns. Imos a lembrar un extracto do que foi esa firma do convenio. Bueno, aprovechamos esta ocasión para darle gracias al Ayuntamiento de Cerceda por entender desde el primer momento la importancia de este proyecto para el desarrollo socioeconómico de toda esa comarca. La verdad es que desde el primer momento nos recibieron con interés y con generosidad para entender lo que este proyecto podía significar para la comarca. Este proyecto se trata de una obra de almacenamiento hidráulico, es un proyecto de almacenamiento de energía. En los últimos meses probablemente es un aspecto que está muy en el pensamiento de todos a raíz del apagón que hace una semana se produjo. Hay muy pocas infraestructuras de ese tipo en funcionamiento en España. Las que existen provienen de los años 80 y 90 y son instalaciones que en el futuro serán fundamentales para asegurar la estabilidad de la red eléctrica que ya conocemos, puesto que el compromiso que hemos adoptado todos como sociedad de cerrar las térmicas, no solo las térmicas como la de Meirama, sino incluso las térmicas de gas, que son las que hoy dan respaldo a que la red eléctrica se sostenga, harán imprescindibles ese tipo de instalaciones de almacenamiento para que esa red que soporta la industria y el tejido y el funcionamiento de la sociedad funcione sin problemas como los que hemos tenido hasta hace poco, ¿no? Entonces, realmente se trata de una obra de almacenamiento hidráulico. Consiste en general en aprovechar dos depósitos de agua. En este caso, el depósito inferior, como bien conocéis, es el lago de las Encrobas, y el depósito superior será una balsa de nueva creación, de tal forma que luego realmente el funcionamiento consiste en las épocas en las que, o por necesidades transmitidas por red eléctrica o por el operador del sistema, nos lo pidan, bombearemos y subiremos agua del depósito inferior al superior, y cuando sea necesario producir energía, el funcionamiento es al revés, de tal forma que las mismas máquinas, digamos, que bombean el agua en caso necesario o la turbinan. Ese es el funcionamiento básico del sistema. Es un sistema de mucha entidad, estamos hablando del entorno de 450 megavatios, y son unas obras en las que hoy en día, como el resto de las que se están planteando en toda Europa, es en su práctica totalidad una obra subterránea que dejará un impacto visual prácticamente inexistente, ¿no? El número de trabajadores, lógicamente, en un periodo tan largo, durante 6 o 7 años, será muy variable, pero como media
será en el entorno de 400 o 500 trabajadores. Hay ahora muy pocas obras en funcionamiento en Europa de este estilo. En España tenemos ahora mismo una en Gran Canaria que está en plena ejecución y ya lleva 2 años más o menos en obras, e aí se pode verificar efectivamente que el entorno de trabajadores anda por esa cifra. Eu, como alcalde de Cerceda, en primeiro lugar, o que teño que facer é unha valoración de que a transición ecolóxica non se entende sen transición enerxética. Todos estes territorios viviron con gran preocupación o peche da central térmica, foi algo atribuíble a Cerceda e tamén a outros concellos, e nese sentido a gran encrucillada é se virían proxectos que precisamente poideran paliar, en certa medida, por un lado, as necesidades eléctricas, pero tamén, por outro, esa merma en emprego e en ingresos públicos, sobre todo a través do retorno fiscal. Por lo tanto, nese sentido, temos, ante todo, en primeiro lugar, que alegrarnos de que haxa proxectos, de que haxa futuro, que xeren riqueza e que xeren emprego no noso concello. Facendo un repaso moi básico, o proxecto é un proxecto de 440 megavatios, un investimento directo no que se anuncia ata o momento de 449 millóns de euros, o cal amosa ben ás claras a súa magnitude a nivel económico, vai estar principalmente enterrado, subterráneo, e crease unha nova balsa que ademais vai servir tamén para facer unha zona ecolóxica. Pero do que vimos a falar aquí é do que se materializa no convenio, que agardamos que sexa o primeiro de moitos que poidamos firmar entre Coventinas Renovables e o Concello de Cerceda. Por un lado, unha concesión directa de 50.000 euros, que obviamente van a repercutir en favor dos veciños e das veciñas de Cerceda. Por outra banda, o feito de que se execute no futuro, no caso de que a instalación vai para adiante, que, lóxicamente, agardemos que sí, unha conexión de abastecemento de auga ao núcleo do Xalo. Vais a facer o proxecto no contexto dos próximos 6 meses. Por outra banda, un estudo das posibilidades de autoconsumo que se lle poden ofrecer ao Concello de Cerceda. A partir de aí, lóxicamente, con eses proxectos teríamos que presentar ao INEGA e outras convocatorias de subvencións que vayan salindo na materia. A cesión dos viales e da ampliación de viales que se produza por mor deste proxecto. E despois tamén, lóxicamente, esa intención de tratar de vincular Coventinas Renovables co Concello á hora de poder seguir materializando novos proxectos de cara ao futuro. Proxectos que, lóxicamente, terán que redundar en favor do emprego. Por exemplo, outra cuestión que está incluída neste convenio é o que se executen plans de formación que poidan garantizar como mínimo un 25% de emprego local na execución da propia obra. Polo demais, simplemente facer dúas valoracións, dúas cuestións que querería deixar claras. Por un lado, o sintomático que é o tema de conectar o abastecemento de auga ao Xalo, que é unha parte moi importante. Aí vimos facendo outro tipo de políticas, por exemplo, vimos de aprobar no POS, no ano 2024, un proxecto de obra que agardamos a executar neste mandato, que é a mellora da conexión dende a estrada que vai da Diputación de Meirama a Pontoxo ata a Osa Maior. Esa estrada municipal vais a mellorar neste mandato, tamén as melloras nos sistemas de reciclaxe, máis atención nese sentido, a limpeza dos viais, a limpeza das propias parcelas, que son cuestións que se valoran moi favorablemente, pero, sobre todo, temos que mirar cara ao futuro, cara a esa regularización da urbanización. De aí a importancia deste abastecemento de auga ao Xalo que se poderá materializar no futuro con este proxecto. Por qué? Porque, por un lado, axuda a esa regularización, por outro, está clarísimo que é un servizo básico, a auga é algo fundamental para as persoas, para a xente, e, por outra banda, tamén é certo que o feito de que se materialice supón un aforro moi importante aos veciños e ás veciñas de cara á futura regularización da urbanización, non? Porque é un servicio que xa estará dotado e que, polo tanto, non haberá que incluir á hora de asumir esas cargas que require a urbanización. Polo tanto, é unha forma de facer política hacia o Xalo, hacia unha urbanización privada, o cal, nese sentido, limita un pouco as nosas posibilidades, pero no marco desas posibilidades seguiremos traballando, e non só no marco delas, senón tratando de ampliálas de cara ao futuro, que, como con todo o complexo, obviamente leva tempo. E despois facer unha valoración tamén do que ven a ser o Lago das Encrobas, no sentido de que, lóxicamente, ten que ter uns usos recreativos, pero este proxecto non só é compatible e non só vixilaremos que sea compatible, senón que tamén os favorece, porque tamén xera eses recursos nos que no futuro poderemos apoiarnos para seguir desenvolvendo e seguir aumentando o seu interés turístico e social. E máis firmas de convenios, en este caso sobre o céspede artificial do campo de fútbol do Roxo, que
en este caso tamén a semana pasada se firmaba un convenio entre a Diputación e o Concello de Cerceda para cambiar o céspede artificial que hai no Roxo, que será renovado por un de última xeración. O actual tapete xa estaba moi deteriorado, incluso tamén a base na que se asenta estaba totalmente deteriorado, así que incluso tamén recordamos que o sistema de recollida de aguas tamén daba problemas. A Diputación e o Concello firmaron este convenio para execución da obra, unha obra que terá un montante de 312.000 euros, o 80% pola Diputación, 20% polas arcas municipais, e consistirá na renovación da superficie do campo de herba por un novo céspede artificial, insistimos, de nova xeración, asentado sobre unha nova base elástica prefabricada. Tamén se arranxarán as reixas de captación de agua que hai nos laterales. O prazo de execución será sobre unhas 6 semanas a partir desa firma. Mais temas, lembramoslles que se quere vostede renovar o DNI en Cerceda pode facelo. O próximo mércores 30 deste mes de xullo se pode renovar o DNI en Cerceda. Os axentes da Policía Nacional virán cunha unidade móvil para realizar este trámite, tamén para renovar se queren o pasaporte. As citas poden pedilas nas oficinas xerais do Concello, na planta baixa, ou na Policía Local, que tamén está na planta baixa do Concello. Hoxe é o último día para poder anotarse o programa Bos Días Cole de conciliación da vida familiar e laboral de cara ao próximo curso escolar 2025-2026. Se trata de un servicio onde nenos e nenas poden acudir ao centro escolar, tanto o de Cerceda como o da Silva, antes do horario lectivo, como moi temprano, ás 7:30 da mañán. Estarán atendidos por monitores e tamén, se é preciso, poden almorzar. O prazo remata hoxe. Poden facer a reserva, se queren, por a sede electrónica do Concello. Por outra parte, na Silva, a Federación Galega de Balonmán pon en marcha unha escola, precisamente de balonmán, para nenos e nenas. Serán todos os luns e mércores de 3 a 4 da tarde para idades comprendidas entre os 5 e os 14 anos na Polideportiva da Silva. O precio é de 20 euros o mes. Poden anotarse por correo electrónico na dirección sumatedeporte@gmail.com ou se queren por teléfono no 686 27 52 04. Esta tarde Ramón Vilar Landeira presenta un novo libro que xa publicou e xa está nas bibliotecas, aqueles que queiran facerse con el. Moncho Vilar Landeira volve a publicar, despois de 6 anos, unha nova obra que se chama, en este caso, Nós estamos ben, non? Tras 6 anos sin facelo, como decíamos, presenta este libro hoxe, venres 11 de xullo, na Praza dos Libros de Carballo. Insistimos que a terceira das obras, como por exemplo foi a primeira os televisores estrábicos no 2014, un peixe no parqué no 2019 e agora presenta este novo libro, Nós estamos ben, non? Que tamén vai a presentar en Cerceda. Como cercedense, como veciño de Rodís, vai a presentar este libro en Cerceda tamén o día 1 de agosto, venres 1 de agosto, ás 8 da tarde, na Biblioteca Municipal de Cerceda. Ramón Vilar Landeira presentará o seu novo libro. Mais temas, agora falamos de doazón de sangue. Este luns que ven, día 14, se pode doar sangue en Cerceda, no campo da feira de Cerceda. O autocar de doación de sangue estará pola mañán de 10 a 2 e pola tarde de 4 a 9. Tamén está aberto o plazo para anotarse as viaxes do Inserso. O prazo vai a estar aberto ata o 23 deste mes de xullo, así que xa saben, todos os maiores que queiran para as viaxes do Inserso, os que non estén anotados aínda teñen que facelo, teñen que rexistrarse, e os demás xa recibirán nas súas casas as cartas para poder sumarse e inscribirse nas viaxes do Inserso. Se ten algunha dúbida ou que axuden a tramitalas, poden dirixirse aos servicios sociais do Concello. Están na terceira planta da Casa do Concello, ou poden chamar por teléfono ao 981 68 60 68.
E tamén abriu o prazo para o programa de benestar en balnearios tamén para as persoas maiores. O programa de benestar en balnearios que a Xunta volve a poñer en marcha e que será a partir xa de este mes de xullo. O programa de benestar en balneario que comenzará a partir do 15 de xullo ata o 31 de decembro a maiores de 60 anos ou de 55 se son pensionistas. O plazo para anotarse remata o 16 de xullo. En canto á ITV de maquinaria agrícola, decirlle que do 24 ao 31 deste mes de xullo se pode pasar a revisión a ITV de maquinaria agrícola no campo da Feira da Silva. Pola mañán estarán de 9 a 1:30, polas tardes de 3:15 a 6. O día 24, primeiro día, e o último día 31, só estarán pola mañán. A cita previa poden acadala no 981 92 80 80 a unha súa páxina web www.sictv.com. Nos deportes, lembrámosles que a pasada fin de semana o Clube Natación Cerceda estivo representando o noso concello no Campeonato de España de Salvamento que tivo lugar en Castellón. Foi a fin de semana pasada donde Nayara Iglesias e Lucía Selles presentáronse as 3 probas do Campeonato de España na categoría infantil, nadar surf, bandeiras e níper. Na proba de bandeiras participaban 112 nadadoras de toda España e Lucía Selles chegou ata a final, acadando o posto número 11 na clasificación, por lo tanto unha gran actuación. Tamén na proba de nadar surf participaron un total de 110 nadadoras de toda España e Nayara Iglesias conseguiu chegar ata semifinais, acadando un meritorio posto 56 na clasificación. En a proba de níper, con 111 nadadoras, Nayara Iglesias acadou o posto 40 e Lucía Selles o posto 49, por lo tanto, unha magnífica participación das dúas nadadoras. O Clube de Natación Cerceda lembra que teñen aberto o plazo de inscripción para as actividades de salvamento que se iniciarán en setembro e rematarán en maio, dirixido a partir de nenos e nenas dos 5 anos, luns, mércores e venres, e tamén poden adestrar co clube a partir dos 8 anos en outras días. Se queren anotarse ou ter máis información, poden chamar os teléfonos 606 37 36 32 ou 661 65 31 02. En canto tempo, mañán sábado seguiremos con aire frío en altura, polo tanto con inestabilidade atmosférica. Con isto vamos a ter ceos con moita nube baixa mañán, especialmente na mitade oeste. Decir que pola tarde poden crecer nubes de evolución que poden deixar chubascos trebuentos nas zonas do interior. Seguirá habendo bretemas costeiras no litoral atlántico e as temperaturas mínimas sin cambios significativos e as máximas van a experimentar un lixeiro ascenso. Os ventos sopran do oeste e suroeste frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris, na redacción que nos falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.